Moi ben, bueno, pois logo iniciamos o pleno extraordinario urxente co primeiro punto, que sería a aprobación pois da urxencia desta convocatoria. Antes de entrar no fondo dos asuntos, pois corresponde, conforme ao artigo 79 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das entidades locais, motivar e votar a urxencia desta sesión extraordinaria. A convocatoria deste pleno con carácter urxente ven motivada por a necesidade de someter a aprobación dous expedientes de forma estrita. A motivación dos asuntos a tratar, en primer lugar, é a aprobación das medallas do gaiteiro de Soutelo, que é un dos puntos. Como saben, o próximo sábado 22 de agosto celebraremos a Festa do Gaiteiro. Este ano farémolo recuperando pois unha tradición do noso municipio, como é a entrega das medallas do gaiteiro. Sometemos a votación a urxencia deste pleno extraordinarias por razón de estrito cumprimento normativo e de oportunidade institucional antes da súa entrega pública das medallas. A proximidade das datas institucionais fixadas para a súa entrega pois obriga a resolver este expediente por de forma inmediata. Ese é o primer punto, e a motivación da urxencia do segundo punto pois é a rectificación da cota xeral do ano 2025. Como saben, a lei exixe que este documento estea remitido antes do vindeiro 1 de outubro, e ante a carga de tramitación ordinaria pois queremos proceder ao envío das contas o antes posible. Por lo tanto, a miña proposta, pois, para dar cumprimento á lei, procedemos a votar a urxencia desta sesión extraordinaria. Sí, dígame. Non funciona. Non gravar. Non, vais a gravar. Esquecime de dicilo, vais a gravar, pero como quen leva isto está de dous traballadores de vacacións, vai a ser, pois, a nosa veciña que se prestou, pois, a gravar a sesión para que seguir dándolle pois a transparencia que vimos dando dende fai un ano a este pleno. Bueno, por nosa parte, agradecerlle aos veciños que fagan a difusión dos plenos. Nada, simplemente aclarar o noso sentido do voto, ya que nos vamos a abster na urxencia, porque isto non ten sentido que se considere un tema urxente cando a festa do gaiteiro, a data, está marcada dende o inicio do ano. Todos sabemos cando iba a ser dende o inicio de ano, entonces vir agora con 15 días dicindo que isto é urxente, o único que demostra é a improvisación, é que as cousas se aproban solo cando o BNG presenta mocións sobre un tema e despois nos movemos con urxencia para resolver as cousas en cuestión de unhas horas. Providencia da alcaldía do día 10, informe de secretaría do día 10, e proposta da alcaldía do día 10, e pleno día 11, improvisación máxima. Entonces, bueno, por a nosa parte non vamos a opornos a que se leva adiante, por suposto, a iniciativa, pero pedir máis rigor coa festa do gaiteiro e coas contas municipais. Moi ben, alguna cuestión? Non. Bueno, en resposta ao que vostede di, en primer lugar, non consta ningunha moción de parte do concelleiro do bloque sobre facendo algunha proposta das medallas do gaiteiro. Non existe, vale? Polo menos desde fai un ano non existe para aquí. Eso o primeiro. E segundo, tamén pode traducirse en que eso chamase xestión, que xestionar ao mesmo tempo pois un montón de expedientes que antes, pois cando gobernaba, estaba vostede no goberno, isto pois non salía nada, nin con plenos urxentes, nin extraordinarios, nin ordinarios. Por lo tanto, nós estamos contentos de seguir o procedimento. O procedimento é aprobar e seguir estritamente o que di o regulamento de honores. O regulamento de honores recolle perfectamente como proceder para conceder e propoñer traer ao pleno as medallas, e nós estamos seguindo ese procedimento. Entonces, procedemos a votar. Votos a favor da urxencia, votos en contra, abstencións. Moi ben, queda aprobada a urxencia do pleno. Pasamos ao primer punto, que son as medallas do gaiteiro de Soutelo 2026. Bueno, como saben,
traemos unha proposta de recuperación da medalla do gaiteiro de Soutelo e concesión, para conceder esas medallas do ano 2026. A medalla do gaiteiro Soutelo foi creada como un recoñecemento destinado a distinguir aquelas persoas físicas ou xurídicas, institucións, entidades públicas ou privadas que contribuíran de maneira destacada a difusión, promoción e posta en valor da música tradicional galega e de maneira especial ao mundo da gaita. Vinculada á Festa do Gaiteiro Soutelo, esta distinción naceu coa finalidade de recoñecer públicamente o compromiso de persoas e colectivos que dende diferentes ámbitos contribuíron ao desenvolvemento da cultura tradicional galega, a conservación do patrimonio musical e a transmisión dunha manifestación artística profundamente ligada á identidade cultural de Galicia. Ao longo das súas diferentes edicións, a medalla do gaiteiro de Soutelo recoñeceu trayectorias de especial relevancia no ámbito da interpretación musical, da investigación, da divulgación, da creación, da promoción cultural e da defensa da tradición. Entre os anos 2002 e 2011 foron distinguidas persoas, agrupacións e institucións como a familia Fernández Gancedo, de Romeo, Venceslaos Cabeza del Toro, Polo, Manuel Fraga Iribarne, Antón Corral Martínez, Xosé Manuel Seivane Rivas, Milladoiro, Carlos Núñez, a Diputación de Pontevedra, a Compañía de Radio e Televisión de Galicia, o Centro Galego Santander ou Juan Bautista Alberte Fírvida, entre outras figuras e entidades vencilladas á música tradicional galega. Tras varios anos en concederse, considérase necesario recuperar esta distinción como instrumento de recoñecemento público ao labor de todas aquelas persoas, colectivos e institucións que continúan traballando pola conservación, investigación, transmisión e difusión do patrimonio musical galego. A recuperación da medalla ao gaiteiro Soutelo responde tamén á vontade de reafirmar o compromiso do Concello de Forcarei coa protección, conservación e divulgación do patrimonio cultural inmaterial de Galicia, tomando como referencia a figura de Avelino Cachafeiro Bugallo, coñecido como gaiteiro Soutelo, unha das figuras máis universais da historia da música tradicional galega. Avelino Cachafeiro representa non só a excelencia artística dun intérprete excepcional, senón tamén o valor dunha tradición musical transmitida ao longo das xeracións, estreitamente vinculada á identidade Soutelo de Montes e da terra de Montes. Ao redor da súa figura, a vila converteuse nun lugar de referencia para a música tradicional galega, unha condición que debe continuar sendo recoñecida e posta en valor. A medalla ao gaiteiro debe servir para distinguir aquelas persoas e entidades que desde diferentes ámbitos contribúen a manter vivo este legado mediante a interpretación musical, a formación, a investigación, a recuperación da memoria histórica, a creación artística ou a divulgación da cultura tradicional. Nun momento no que resulta fundamental garantir a transmisión do patrimonio cultural ás novas xeracións, a recuperación desta distinción supón un recoñecemento ao traballo de quen dedicou parte da súa vida a preservar e difundir a nosa tradición musical, reforzando o papel da cultura como elemento de cohesión social e de identidade colectiva. Coa recuperación da medalla ao gaiteiro de Soutelo, o Concello de Forcarei inicia unha nova etapa dun recoñecemento histórico que pretende consolidarse como unha distinción de referencia dentro da cultura tradicional galega, asociando o nome de Soutelo de Montes aos valores de compromiso, excelencia, investigación, transmisión e defensa do patrimonio cultural. A proposta de concesión de medallas do gaiteiro Soutelo 2026, pois, con motivo da recuperación desta medalla do gaiteiro Soutelo, propónse que a edición correspondente a este ano recoñezca a 4 persoas cunha especial vinculación coa figura de Avelino Cachafeiro, coa historia musical de Soutelo de Montes e coa conservación do patrimonio cultural de Terra de Montes. As candidaturas propostas representan
diferentes ámbitos de contribución á cultura tradicional galega, a formación e transmisión musical, a conservación da memoria familiar e patrimonial, a investigación histórica e a divulgación do legado do gaiteiro en Soutelo. As persoas propostas para recibir a medalla do gaiteiro de Soutelo 2026 e que contan tamén co informe preceptivo de Secretaría son Avelino Alberte Fírbida, a título póstumo, polo seu labor fundamental na recuperación da tradición gaiteira en Soutelo de Montes, na formación de novas xeracións de músicos e na creación dun movimento cultural alrededor da música tradicional da Terra de Montes. A segunda persoa proposta é Francisco Alberte Fírbida, a título póstumo, pola súa trayectoria musical e polo seu compromiso coa conservación da memoria de Avelino Cachafeiro, especialmente pola doazón ao Concello de Forcarei do mural Voando coas ás da vida, obra de extraordinario valor histórico, artístico e simbólico. A Xosé Manuel Rivas Troitiño, polo seu labor primeiro de investigación, documentación e divulgación da figura de Avelino Cachafeiro, especialmente pola publicación en 1977 e no ano 2000 de O Gaiteiro de Soutelo, unha expresión da cultura popular, a primeira monografía dedicada ao Gaiteiro de Soutelo e obra fundamental para o coñecemento da súa vida, trayectoria e contexto histórico. E por último, a Rubén Troitiño García, polo seu traballo continuado na investigación, recuperación, documentación e divulgación da historia musical da Terra de Montes, especialmente a través do proxecto Músicas da Terra de Montes, así como pola súa implicación na Festa do Gaiteiro de Soutelo e nas iniciativas destinadas a preservar e difundir o legado de Avelino Cachafeiro. Estas 4 trayectorias diferentes pero complementarias representan os valores que deben inspirar a medalla do Gaiteiro de Soutelo: a transmisión da tradición, a conservación da memoria, a investigación histórica, a divulgación cultural e o compromiso coa música tradicional galega. Coa recuperación desta distinción, o Concello de Forcarei inicia unha nova etapa dun recoñecemento que pretende manter viva a lembranza de Avelino Cachafeiro e distinguir aquelas persoas que co seu traballo e dedicación contribúen a que o legado do Gaiteiro de Soutelo continue presente nas novas xeracións. Esta é a proposta que pasou pola Comisión Informativa e que conta co informe favorable. Algunha cuestión? Sí. Sí, bueno, pola nosa parte, facendo uso do artigo 97.3 do Regulamento Orgánico de Funcionamento, que di que as emendas se poden presentar por escrito oralmente, pois nós queremos presentar unha emenda á proposta da Alcaldía. Queremos que se engada, vai apoiando o noso reconocemento a todos os homenaxeados, que nos parece xusto e necesario recoñecelos a todos e a cada un deles, e pola nosa parte, pois, engadir un homenaxeado máis que a aldea de Soutelo. Nós creemos que a aldea como conxunto etnográfico, como conxunto de personas, como pobo, ten dereito tamén a ese reconocemento polo que significaron na trayectoria dos gaiteiros de Soutelo. Entón creemos que esa entidade de poboación necesita tamén ese reconocemento. Facémolo a través dunha emenda á proposta da Alcaldía, que evidentemente, seguindo o regulamento e os artigos 91 e seguintes, deberá ser informada por Secretaría e aprobada. Isto debe ser debatir agora e os grupos municipales decidir se aceptan esa emenda ou se non a aceptan. Evidentemente, sei que non a van a aceptar porque, como dicía antes, a súa improvisación fai que non lles dé tempo a nada. Fai tempo, é obvio que non lles dá tempo a modificar nada, que veñe con algo pechado e para mañá. Entonces, como non lles dá tempo, sei que non van a querer nin debatirlo. Entonces, consideramos que deixen fora a outra xente que o merece moito, creemos que a aldea de Soutelo merece ese reconhecemento
tanto como a calquera homenaxeado en todo o que significaron os gaiteiros de Soutelo e deixar a toda esa poboación sin ese reconocemento pola súa ausencia, pois nós non o vemos ben. Entonces a nosa proposta é emendar a proposta da alcaldía e que se engada ese homenaxeado máis e que se faga entrega dese recoñecemento a unha das asociacións representativas do Concello que vostedes elixan, evidentemente da localidade de Soutelo. Algunha cuestión máis? Sí, pero gustaríame se se vai a debatir, se non se vai a debatir esta parte que acaba de propoñer o bloque. Unha vez que acaben os dous, despois contes, vou a responder eu. Vale, bueno, por a parte do Partido Socialista votaremos a favor. Xa estando nos gobernando, o goberno socialista, propuxemos de pregoeiros a Xosé Manuel Rivas Troitiño e Rubén Troitiño García, polo que é unha maravilla que se recoñeza o traballo dos promotores de figura de Avelino Cachafeiro e aos sobriños falecidos, Avelino e Francisco Alberte Firvida. Isto é o que consideramos agora mesmo. Despois de escoitar, pois o concelleiro do bloque, pois estamos abertos a debatir o que consideredes. Moi ben. Bueno, nós o que traemos non é unha improvisación, é unha proposta pechada, é unha proposta de acordo, é unha proposta que conta cos informes donde din si cumple o reglamento de honores ou non. Eu, desde logo, non vou a decir, non vou a ser eu quen diga si que non hai máis persoas merecedoras da medalla. Seguro que hai un montón delas, eu sei de un montón delas, pero terán que esperar para outros anos. O que si é improvisado é vir hoxe aquí a facer unha proposta en donde non está motivado, non sabemos si cumple os informes, e eso sí que é unha improvisación que vostedes puderon facer. Esas ideas que ten vostede, tuvo 6 anos para facer e concederlle a medalla do gaiteiro á aldea de Soutelo, según vostede, ou a asociación que vostede considere, puderon facelo. Esta é a nosa proposta. Solo pedimos, creemos que esta é unha proposta seria, merecida, moi merecida, e creo que debería ser un acordo unánime de todo o pleno de Forcarei. Por que? Pois por todos os méritos que eu mencionei e que ademais foron recollidos en un expediente que vostedes teñen esa documentación. Ese expediente pasou os trámites por secretaría para saber si se cumplía os requisitos do reglamento, e o resto que me veñen aquí vostedes hoxe é improvisación e non estar conformes pois con votar algo que eu creo que son as 4 persoas moi merecedoras e que non se debe estar pois engadindo outras propostas, que eu non digo que haxa máis xente merecedora, pero eu creo que eso ustedes pasado mañán fan unha proposta e para o ano que ven pois contemplamos as propostas que vostedes argumentan a ben e estudiamos para o ano que ven poder homenaxear a todas as propostas que presenten os concelleiros. Vale? Sí. Algunha cuestión máis? Sí. Decir que se nos acusa nós de improvisación cando recibimos a documentación dun pleno extraordinario, xente que non temos nada que alegar, é a legalidade, moi ben, pero recibimos a documentación hoxe ás 11 da mañá e con esa documentación evidentemente o noso deber é facer as propostas nese plazo de tempo que nos dan. Eu antes das 11 da mañá non sabía quen vostedes propuñan, non podía facer alegacións a algo que non conocía. Entón, eu, desde as 11 da mañá, pois, traballei o tema, todo o que poden, e a miña opción é presentar unha emenda. E, ademais, é algo que recolle o Regulamento Orgánico de Funcionamento. É fácil. Un partido presenta unha emenda, o debátese, votas a favor, en contra, e metes ou non se mete, pides ou non se pide o informe que corresponde. Eu só pido que se teña en conta a nosa emenda, a súa proposta, como marca o Regulamento Orgánico de Funcionamento, e a partir de aí que voten o que queiran e que fagan o que vexen. Señor concelleiro, vostede sabe que unha emenda ten que vir aquí documentada. É dicir, non é soltar aí algo, porque este pleno ten que recoller uns acordos e ten que ir informado co informe de secretaría. Bueno, vostede, pois, di que non, pois, diga, señor concelleira. Non, é que só unha pregunta. É que non entendo cal é a ausencia e a presión e o tema de
a aldea, que, bueno, tamén volvo a decir o mesmo que lle dixen antes, tamén primeiro é o pobo de Soutelo de Montes, eso é unha aclaración, que teña que levar unha medalla este ano, e que non sei cal é a urxencia. O pobo de Soutelo de Montes pode esperar un ano por unha medalla, non pasa nada, non nos imos, xa temos o noso gaiteiro, que é o gaiteiro de Soutelo de Montes. Non pasa nada porque esperemos un aniño máis en ver unha medalla, señor Roberto, é que se me dio outra cousa, pero a aldea, bueno, o pobo de Soutelo de Montes pode esperar un aniño, non lle pasa nada o pobo de Soutelo de Montes, e digo yo como veciña de Soutelo de Montes. Unha puntualización pequeniña, sin querer ser pedante, pero é que pobo en galego non existe para desreferirse a un lugar. Pobo é un conxunto de persoas. O pobo como conxunto de persoas. Os lugares son os lugares ou aldeas, pero pobo non se utiliza por eso, e daí está ben utilizado o término aldea, que é o que utilicei. E respecto da pregunta que me fai, a urxencia marcaron a vostedes, non foi eu quen convocou un pobo urxente. Eu creo que a urxencia foi motivada no seu momento e foi votada, xa non é discutible. Entonces procedemos a votar esa emenda. Cal é a emenda? A emenda é que se incluye dentro dos homenaxeados a aldea de Soutelo. Votos a favor da esa emenda? 3 votos. Votos en contra? Moi ben. Pasamos a votar este punto. Votos a favor de entregar, de conceder a medalla do gaiteiro a Abelino Alberte Fírvida, a Francisco Alberte Fírvida, a Xosé Manuel Rivas Troitiño e a Rubén Troitiño García. Votos a favor? Moi ben, moitas gracias polo apoio e porque esta proposta salirá co voto de todo o pleno de Forcarei. Pasamos ao seguinte punto do orden do día, que é a información económica e financiera que da Conta Xeral 2025. Bueno, pois sometemos a consideración deste pleno a aprobación da Conta Xeral do exercicio 2025. A conta foi ditaminada favorablemente pola Comisión Informativa Especial de Contas o pasado 30 de xuño. Posteriormente, cumprindo escrupulosamente coa legalidade, publicouse no Boletín Oficial da provincia o día 9 de xullo de 2026, abríndose o preceptivo prazo de 15 días hábiles para a exposición ao público e a presentación de reclamacións. Con data 29 de xullo deste ano, a voceira do Partido Socialista presenta unha alegación. Nela expón que a citada comisión foi convocada con 2 días hábiles de antelación, interpelando a normativa galega e argumentando que non se convocou cos 15 días previos. Señores da oposición, miren, esta alegación o único que deixa claro é que vostede, señora voceira, durante os 6 anos que gobernou este concello, nunca fixo a convocatoria cos 15 días de antelación que agora reclama. E voulle recordar e demostrar hoxe aquí convocatoria por convocatoria. Mire, a Conta Xeral do ano 2020 convocouna o 14 de xullo de 2021 para celebrar 2 días hábiles despois, é dicir, para celebrar o 19 de xullo ás 10 da mañá. Finalmente, non se celebrou a esa hora, porque ese mismo día, 19 de xullo, convocou unha nova convocatoria extraordinaria urxente para as 16 horas dese mesmo día. Esta última foi convocada pola mañá e celebrada pola tarde. Non pasaron nin 6 horas. A Conta Xeral do ano 2021, na Comisión Especial de Contas para determinar a Comisión Xeral de 2021, vostedes convocaron o día 20 de setembro do ano 2022 para celebrar 2 días hábiles despois, é dicir, o día 23 de setembro de 2022. A Conta Xeral do ano 2021
con data 2 de novembro de 2022, volve a convocar a Comisión Especial de Contas para o día 7 de novembro. De novo, 2 días hábiles coa documentación que nos deron aos concelleiros que estábamos naquel momento na oposición. A conta xeral de 2022, o 30 de xaneiro de 2024, convoca vostede a Comisión Especial de Contas para o día 2 de febreiro. Outra vez, 2 días hábiles de plazo. Consta, ademais, nesa documentación, un informe de Secretaría advertindo que non se cumple coa lei. Ese informe de data 30 de xaneiro de 2024. Pero grave non é só eso, é que tramitou a conta completamente fora de prazo, con que ese ano recordamos que o Concello de Forcarei perdeu diversas subvencións por non presentar as contas no plazo. Por lo tanto, a pesar de que ao longo de 6 anos do seu goberno, que incumpleu sistemáticamente os prazos, o procedimento, a composición e a proporcionalidade das comisións de contas, tendo, ademais, vostede informes e advertencias ao respecto, resulta curioso ou moi curioso que apele vostede agora ao cumprimento da lei. A lei é para cumprir, pero todos. Vostedes e nós. Iso é a lei. Vale? Non pode estar vostede 6 anos convocándonos 2 días antes, coa documentación 2 días antes, e vir hoxe e pedir o cumprimento da lei con 15 días de antelación. Non obstante, e a vista da alegación, tendo en conta que todos os integrantes da comisión e deste pleno dispoñen de toda a documentación da conta xeral dende hai máis de 33 días, non 15, senón 33 días, un prazo que excede con creces os 15 días de estudo, queda plenamente garantido o dereito á información de todos os concelleiros e a transparencia do proceso. Para este goberno a prioridade son os veciños. Non imos permitir que o partidismo paralice a xestión económica. Por iso, co fin de non causar máis quebrantos e perxuicios económicos aos veciños e ao propio Concello, proponse este pleno. Primeiro, unha vez que foi aprobado o ditamen en data 30 de xuño de 2026, unha vez que foi exposto público no boletín oficial da provincia o día 9 de xullo de 2025, tendo en conta as alegacións e que a conta está a súa disposición de todos os concelleiros con máis de 33 días, hoxe propoñemos aprobar definitivamente a conta xeral do ano 2025. E todo isto, ademais, cando ratificamos o acordo na comisión informativa para resolver as alegacións. Por lo tanto, pasamos a quenda de debate. Algunha cuestión? Sí. Sí, bueno, lembrarlle que cando estábamos gobernando nos considerábamos as propostas da alcaldía derivaban dos informes de que tería intervención, ¿no?, a nivel legal. Agora, despois de comprobar que a lei galega é o que di, que son 15 días hábiles, podo ler ya sin ningún problema, artigo 212.3 e 4 da lei 5/1997 de 22 de xullo da Administración Local de Galicia, cuxo apartado 4 establece que as contas e a documentación complementaria estará a disposición dos membros da Comisión Especial de Contas para exame e consultas como mínimo 15 días antes da reunión. 15 días, non especifica naturais, serían 15 días hábiles. Despois, a súa resolución, a súa proposta de resolución da alcaldía, tamén, dentro dos puntos donde explica vostede o tempo que ten que estar publicado no boletín, tamén fala de 15 días, sen especificar tampouco se son naturais ou hábiles. Por lo tanto, sean hábiles. Conclusión, os 33 días que di, naturais,
que estivo a exposición non sirve. Non está cumplindo co procedimento. Serían mínimo 30 días hábiles de exposición. Non está, sigue sen cumplir o procedimento que establece a lei galega. Por lo tanto, bueno, pues nos votaremos en contra porque non está cumplindo co procedimento e tamén, como dixemos na comisión informativa, non se votou a estimación ou desestimación da alegación que puxemos, que registramos aquí no Concello de Forcarei e, por tanto, non estamos de acordo do procedimento que estades a seguir. Nada máis, gracias. Repítolle, moi ben. Repítolle, vostede convocou entregou a documentación dos concelleiros con 2 días hábiles. 2 días hábiles. Repítolle. E non con un informe, señora, estou no meu turno de palabra. Nós traballamos en uns informes de Secretaría de Estou Intervención. no meu turno de palabra. E fala vostede dos informes de Secretaría de Intervención. Non é certo. Vostede ten informes onde lle din, podo ler os informes, donde lle din que incumple. Dillo hasta un concelleiro que está hoxe aquí no pleno. Lle comunica que incumplen o procedimento. Mire, eu podo querer vostede todo a composto. Non pode manipular a Repítolle, despois de 6 anos do seu goberno incumpleu sistemáticamente os plazos, o procedimento, a composición e a proporcionalidade das comisións, señora Verónica. Non pode vir aquí a darnos leccións de legalidade. Non o pode, non está vostede, non, mire, vou ler este informe, un informe... Sí, pero referido aos plazos. Non, os plazos, e a composición, e a todo. Pero vale, vostede, mire, estamos falando dos plazos. Mire, vostede este informe que topé. Mire, señora Verónica, señora Verónica, non quere vostede que a vote, non? Eu entendo que vostede non quere que a vote. Non, pero non me está escoitando. Estáme interrumpindo, estou no meu uso da palabra. Non me está escoitando, non me está respondendo. No meu uso da palabra. Mire, este informe di a secretaria, con fecha 30 de xaneiro de 2024. Recibido no día de hoxe, 30 de xaneiro de 2024, correo da Alcaldía Presidencia co seguinte contido. Convoca a los 3 del PSOE que se metió por registro, yo misma, Bea y José, a Roberto del Benegá, al concejal no escrito Rafa y al PP diriges la convocatoria a la portavoz anunciándole la celebración de la comisión y el número de miembros que le pertenecen, adaptando el modelo de convocatoria y listo. Y listo. Por favor, señora Pichel, Estamos falando ahora mesmo do tema, do procedimento. Señora Pichel, estou falando de procedimentos de ilegalidade. Estou falando de procedimentos de ilegalidade. Os veciños do Concello de Forcarei. Creo que xa todo o mundo sabe de que peco sea. Señora Pichel, chamo de orden por primeira vez. Moi ben. Seguro que non me vai a deixar seguir falando, non quere escoitar ou non quere que os veciños escoiten. Eu estou encantada que vostede fale o caso, mire, fale de temas. Estou falando no meu tempo, señora Pichel, vou a falar do que eu considero. Estou falando da conta xeral, donde vostede ven a decirnos aquí que convocamos con 2 días hábiles e que é ilegal, e vostede leva 6 anos convocándonos non só cos 2 días hábiles que nos ten a documentación con 33 días hábiles, 33 días ou naturales, xa me acordo, 33 días naturales, hábiles, 33 naturales. Dame igual. Sí, pode contarlo. Dame esa de 9 de xullo. De 2 días que nos señora Pichel. 33 días naturales, non señora Pichel, por favor. Señora Pichel, non nos debe explicar nada. Un ou 2 días hábiles arriba, un ou 2 días hábiles abaixo, é un pouco argumentario para vir ter unha mesa plenaria. A ver, a conta, se queremos falar da conta, se tuvo oportunidade podemos falar. Señora Pichel, segunda non cumple a oportunidade, por exemplo, señora Pichel, a oportunidade e non veo que
Pero ustedes se Puedo van falar falando sin ningún problema, nadie lle dá a palabra. sin ningún problema. Pero a educación perdemos aos demais, como sempre. É así, por Cando un ter máis gastos que ingresos non cumplir coas reglas de gasto nin coa estabilidade, pois hai que pedir préstamos, Como decías, hai que pedir Lucía, crédito, señora Pichel, que nunca Tiene que pasou, guardar las cousa que palabras. nunca Remato, pasou. señora Pichel. Non se preocupe. Estou respondendo a un concelleiro. No, Sí. nadie lle dá a palabra. É igual, pero vai llegar. E depois dicía que os outros eran mal educados. O problema, Vostede si quere dar a palabra, verdade? Claro. Mesmo que este. Son Gonzalo como este. Se usted fala, outros non podremos falar. Pois si, nós todos contentos. É unha pena, señora Pichel, que veña aquí todos os plenos a non deixar falar. Eso xo facían mentre gobernaba. Xo facían. Acórdase cando tiña o teléfono e nos poñía 2 minutos, non ten a palabra. Acórdome de 4 horas de Volve a interrumpir, señora Pichel. Volve a interrumpir, señora Pichel. Volve a estar interrumpindo. Parece mentira que o diga vostede. Está deseando vostede que a vote, non? Non, que Non está ten dicindo outros mentiras. argumentos para falar da conta, do Diga resultado toda a da conta. información. Non ten outros argumentos. Sí que teño argumentos. Non ten argumentos. Sí, sí. Non ten. Os remanentes tamén, con Non cantos nos ten, quedamos. señora alcaldesa. A conta do arquero, Señora baixamos Verónica, os remanentes señora de Verónica, 200.000 mire, a 1.200.000. este concello, desde que está gobernado, 1 millón desde de que euros. ustedes deixaron ¿Dónde de está gastando gobernar, os cartos? xestiona os recursos. Sabe Sabe vostede que no ¿Dónde está anterior gastando? pleno, abandonou vostede o pleno, porque Ten non un plan quería financiero que non está non cumplindo quería tampouco. escoitar vostede a xestión deste goberno, non quería, No, o que pasa é que aquí porque hai non me que ser extraña, hai que non me extraña. Hai puntos da orde do día que Bueno, hai que respetar mire, e hai que hablar procedemos a votar. Por- Sí, señor Roberto, a ver se lle deixan falar. Quero argumentar a nosa posición. Sí, por favor. As vosas discusións non Sí. me valen. Bueno, eu serei breve, agradecería que non me interrumpirades. Nada, vou a ser breve e conciso. Nós simplemente explicar que nos vamos a abster respecto da conta, son as contas do 2025, onde a mitad de ano abandonamos o goberno porque estábamos en desacordo co que facía o PSOE, e na segunda mitad do ano, despois da moción de censura, pois non estamos de acordo en absoluto co que fixo Belén Cachafeiro, e máis cando nos informes xurídicos pois vemos aquí que pon que los capítulos 1 a 6 del presupuesto no son suficientes para financiar, lamento leer en castelán, los gastos de los mismos capítulos del presupuesto de gastos, lo que representa una situación de déficit presupuestario por importe de 229.177,34 euros. En consecuencia, con base en los cálculos detallados, se incumple el objetivo de estabilidad presupuestaria. O sea, tuvo que facer o axuste económico financiero posterior, é dicir, a gestión de ese medio ano é apoteósica. Se este ano xestionan igual, van a deixar aos seguintes que imos gobernar un concello endevedado de arriba a baixo, porque se en medio ano xa estamos así, imagíname como van a ser as contas do 2026 completo. Entonces, pola nosa parte, pedirlle que controlen ese orzamento, que sea un orzamento que non se excedan nos gastos e que non haxa que penalizar aos veciños de Forcarei por ese incumprimento presupuestario. Moi ben, pois señor concelleiro, voulle responder, espero que non me interrumpa tamén vostede, igual que eu non fago e respeto as intervencións de todos os concelleiros. Mire, efectivamente no ano 2025 a conta xeral reflexa a mitad do goberno do que vostede formaba parte e a mitad do novo goberno. Vostedes deixáronnos 1 millón de euros pendientes de pago. Non me diga que non, que se pagaron aquí. 1 millón de euros facturas pendientes de pago. Deixáronnos un montón de sentencias que as vou a dar a coñecer todas, algunhas ainda pendientes de sair, un montón de sentencias con un montón de cartos que este concello, algunhas xa pagou e outras temos que seguir pagando.
e deixaron as contas do ano 2024 sin facer, as do 2025 sin facer, e todo o Concello que é un desastre. Ese é o goberno do PSOE e do BNG. Ese é o goberno que vostede di que quere seguir gobernándonos pos anos que ven. Mire, aquí non veña a facer campaña electoral, faga vostede, pida o voto en outros sitios. O que é unha vergonza é que teñan a desfachatez de vir a este pleno a criticar as contas do ano 2025 dicindo que se gastou moito. Claro que se gastou moito. É que tuvemos que pagar 1 millón de euros de facturas sin pagar. É que tuvemos que arreglar os coches, todos os vehículos municipales. É que tuvemos que arreglar máis de 15 averías de fugas de agua que había en Soutelo de Montes. É que tuvemos que estar botando agua no pasado nas piscinas municipales. É que estaban as piscinas municipales de pena, de pena. É que podo seguir con todos os servicios un a un deste Concello seguir mencionando. É que vostede ven aquí un día que aprobamos as medallas do gaiteiro, que debería ser un día de alegría porque reconocemos a personas e tal, que veña aquí a decir 4 tonterías, porque é o que di vostede, o que ven a decir é sempre 4 tonterías, vale? É dicir que presentou moción, que facemos as medallas porque vostede presentou. Vostede non presentou nada. Vostede se houbera gobernando cando lle tocou, vale? Se vostede houbera votado neste pleno cando tiña que votar, seguramente no mes de julio, de agosto, cando nos entramos, este Concello non estaba así. Non tiña 1 millón de euros de facturas sin pagar. Non tiña o SAF cos usuarios donde lle cobraban sin ordenanza municipal. Ou non o sabe, que tuvemos que devolverlle aos usuarios todo o que pagaban de máis. Ou non o sabe. Vale, eu vou a seguir, vou a parar esta intervención, vou a parar porque podría estar aquí 3 horas. O que é unha vergonza que veñan ao pleno aquí a falar tonterías, vale? Eu creo que se teñen que vir, sentarse e decir e aplaudir. O mellor o que teñen é que aplaudirnos, porque o traballo que fixemos neste ano é un traballo de negros. É un traballo que non se imagina ninguén o que se pasou aquí, os funcionarios e os concelleiros. Por lo tanto, si se veñen a reír desta corporación municipal, xa lle digo que van dados. A señora Pichel, dígolle que non lle dou a palabra, porque vostede non respeta as intervencións. Vale? Vostede non respeta as intervencións, polo tanto non ten a palabra. Ten sorte de que hoxe non a expulsara, porque xa lle digo que estas faltas de respeto que vostede amosa todos os plenos non o vou a consentir, non o vou a consentir. Ten democracia, transparencia, xestión, ten todo, e ten sobre todo non acosar os veciños e os traballadores e a todo mundo que se lle pon por diante. Eso é o que hai, un goberno que resolve e soluciona os problemas dos veciños. Procedemos a votar. Votos a favor da aprobación e ratificación da conta xeral. Votos en contra. Moi ben. Abstencións. Vale, finalizado o pleno, eu teño unhas gafas de eclipse para os concelleiros. Xa sei que se vostedes gobernaran non nos darían nada, pero nós somos diferentes.